E dentro do tema que falábamos antes, humor negro, non... Sí. Crees que debería haber, ou como crees ti... Eu creo que o límite está en cando vas contra unha persona. Quer dizer, a min que fagan, non sei, con... É verdad, como digo, que insultar a un colectivo, pero eu non considero un insulto, ao fin e ao cabo é ficción. É unha película, non estás pensando realmente. Bueno, é o que di, a maioría da xente que critica o humor negro e que se ofende polo humor negro, quería ver as súas conversacións de WhatsApp. E a súa galería de fotos. Sempre. Porque se te digo que nadie se salva. Nadie. Nadie. Entón, crees que, por exemplo, falabas dos colectivos agora, pero tamén xente famosa, políticos, crees Sí, que ao mellor hai esos- límite aí no humor cando é cara a alguén? Eu aí... É que iso... É que... É complicado. É complicado. É complicado. O sea, por exemplo, os chistes que eran moi famosos de Irene Villa, que era unha víctima de un atentado, é que houve unha época na que todo o mundo estaba cos humor cara todo. Entonces, No, que realmente é un... é que vas directamente hacia ela, sabes? O sea, é que vamos a ver. Claro. O sea, non é o mesmo que diga así aleatoriamente tal, que moitas veces falo nun entorno contextualizado e todo, que sobre todo entre amigos e tal, que todo o mundo fai, todo, e o pensa, e o fai, nun contexto de amistad, sí. E tal. Pero cando os pós, e depois todo o mundo, bum, bum, masificas, estás creando, eu sei, conto un chiste a un colega que dá aí, é como me conta el, non se expón a todo o mundo e vai hacia esa persoa. Entonces eu, non sei, é que é bastante complicadillo. Sobre todo o tema de contexto que nos Sí, dicías, o non? contexto, contextualizar todo, Porque, sabes? efectivamente, o tema de antes de vas a un show onde sabes que van a hacer comedia contigo como participante, como público, e realmente, obviamente, seguramente haxa cousas que se poidan dicir que están fora de contexto, independentemente disso. Totalmente. Pero que en xeral, non? Sabes onde vas. Sabes onde vas? Eu, nese caso, sí. Nese caso non te podes ofender. Para min, o sea, non entonces eres unha soca. Sabes? O sea, non ten sentido que vayas a un susto, un monólogo de humor negro e te ofendas. Sabes? O sea, non ten sentido ningún. Pagaches por ver o que hai. Me comentaron que non fuga cegas. No, pero, bueno, ahora que está Juan Dávila, que é o que interactúa moito, e fai roza os límites. Sí, está aí, Sí. E fai no dunha maneira no que xoga cunha persona cega, vacila, pode vir alguén en silla de rodas e vacila, e o bo é que naturaliza e normaliza. Porque trata como que é unha persoa, sabes? A mí iso tamén é algo que di, pobriño, como que pobriño? Sabes, de feito, con a xente con discapacidade, o que menos quere que trates como unha persoa inútil. Sabes, como que suena dicir... Que xa estás poñendo, non? Como vai? É como un neno pequeno, non? Que igual tío. xa non o tratas como unha persoa Claro, completa. é como... Crees que o humor pode ser tamén unha forma, un método de De achegar, normalizar sí. ou achegarnos a este tipo de situacións que moitas veces pois tratamos de formalizalas de forma moi forzada, moi tal. Crees que o humor pode ser un método para facelo? É un método, e parte incluso, creo que tamén como medicina para unha situación. De feito, escoitaron, non sei, un podcast fora, un monologuista de Estados Unidos que lle morrera o pai nas Torres Gemelas. Nos seus monólogos sempre, bueno, de humor negro, e fai o chiste do pai. E dixo que el, humor, foille Como terapia, unha terapia para superar a morte do seu pai. Sí, e teño un colega que, bueno, que pasou por unha situación parecida, fai cada broma que se che vai a pinza a súa familia. E el di o mismo. Claro, é como o seu método de Como normalizar, canalizar esa sí. forma, a verdade que ten unha actitud brutal. Despois o que fai, claro que digo, despois o mellor chegan a casa e o que eso, descargas todo e
sabes, derrumbaste, que iso fijo ademais, Claro. porque é unha pérdida moi grande, é todo, é tráxico. Pero despois é como que necesitas normalizar e facer humor de que é unha situación que, bueno, que pasou e máis, e intentar canalizarlo desa maneira. E ademais aí o que é moi importante é o ambiente no que está. Cando estamos nun contexto seguro, temos a posibilidade de facer este tipo de bromas que serve para ti, sabes que ninguén te vai xuzgar, ni non pasa nada. Efectivamente. E no tema este do humor negro, porque falábamos de eventos antes, de Jordi Wild, imagino que o conoces, o seu propio evento, ten especificamente unha parte do evento para o humor negro, pero o humor negro, sí, a outro nivel. Crees que aquí hai límite? Porque... Non, porque aí xa saben o que van. Aí é un contexto de que saben o que van. De feito, xa dixeron que, por exemplo, do primeiro ao terceiro, que xa leva tres edicións, claro, o primeiro era como bastante chocante porque moitos dos que estaban aí non sabían que iban, non sabían o que ibas poñer, e aparte el non revisara o guión, sei que. Entonces, soltou auténticas animaladas, sabes? A ver que diste, Dios mío, sabes? Pero bueno, a xente tomou no a ben, e xa para a segunda edición xa era como, xa saben. Xa estás esperando. Claro, e de feito moita xente xa o pedía incluso. Insúltame, sabes? E a terceira xa foi Sí, que ten foi insultante, Claro. xa directamente. Público para todos os... Home, claro, os sí. gustos. De feito, cando digo, agora metes unha patada, salen 80.000 creadores de contido, pero cada un ten o seu público. Eu non teño público de... Pois eso, de... Pois Pablo Meixe, non teño público de... Prado Rúama, que tamén de aquí. Cada un fai a súa movida, e a xente que te sigue é porque lle gusta eso. Hai uns que lle guste as tres, e sigue os tres, pero hai un que solo te sigue a ti porque, hostia, eu gustame eso solo.